Doa, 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 leira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doña boa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. En poucos anos, Galicia pasou de ser un país agrario a ser un país industrial e de servizos, transformación que trouxo aparellado un cambio significativo tanto na vida do campo como das cidades. Pero é posible que Galicia sexa toda ela unha gran cidade só o día que se recoñeza a sí mesma como unha grande aldea. Trátase de que, doa a doa, a aldea teña a mesma calidade de vida que hai na cidade, e que os mesmos servizos dos que goza a vila cheguen a todos os recantos dun país que recoñece nas súas orixes rurais o mellor e o máis permanente de si mesmo. Que todos os galegos sexan cidadáns de primeira. Naquel tiempo as aldeas eran verdadeiros inferniños. Non había luz, eran camiños de corredoiras. Eu iba a coser polas casas ali pola aldea e levaba a máquina na cabeza a bastante distancia, por camiños e por todo eso, que daquela non había pistas, non había carreteras como hai agora. Levábamos as medias, pero se pasaba que eran dunha silva, xa rompía. Esos zapatos tamén se había lama, tamén xa chegabas con os manchados. O candil que había eran uns candiles de gas. Usábase tamén o sebo de carneiro en unhas cunchas vieiras. A cociña era de terra e os cuartos eran de madeira, pero os cuartos non iban máis que á noite para dormir. Porque los que acuerdo yo no tenían ni váter. Eso lo hacían en las cuadras. No campo era moi esclavo, porque eu traballaba igual con home. Eu andaba co beso, co arado de ferro. Eu andaba co arado de pau, eu andaba cas grades ao lombo, eu era a máis vella. Meu pai marchou, eu facía os louros para o carro, eu facía os dentes da grade, eu facía as viacas para o arado, eu facía os fungueiros para o carro. Porque eu todo lle tiña que axudar eu a meu pai, e fun aprendendo, porque eu todo me levaba a idea. No rural, si, había moita esclavitud. Non había casas como hoxe, non había cuartos de baño nas casas, non había nada. Pero comían. Pois no inverno íbase de casa en casa, uns por unha casa, outros por outros, a xogar as partidas, a brisca. E de verán, xa fora. Podías estar de noite fora, ali nunha cruciada dun camiño, sentados ali nunhas pedras, e iso. E depois había festas todo o ano. Oi, nas festas pasábamos un grande. Pois íbamos ás festas, tiñan que ser polo día, non podían ser de noite. Facían un baile que lle chamaban fiadeiros. Entonces iban bailar ali, pero bailaban encima do esquilmes e da cuadra. Mais ou menos unha gaita ou tal, no carnaval sí que se facía algo de festa. E unhas foliadas de pandeireta, non sabe? E veña, pandeireta, unhas tocaban, outros bailaban. E bailábamos cos zocos. Levábamos os zoquiños moi feitos, pero eran zocos. E despois xa se empezaba a facer o noso xeito, o xeito daquel tempo, o botellón, que era, collíamos os rapaces todos da aldea, íbamos para o campo do Barreiro, que é onde se puñan as medas do centeo a curar para a malla. Puñíamonos toda a noite do lado do baixo, porque do norte había brisa e iba frío, entón puñíamonos todos ao pé das medas. Doa, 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 doa.
A vida da cidade sempre foi mellor que a da aldea. Había unha diferencia como do día a noite. Na ciudad andaba a xente, pois, ben vestida, limpia, tal. Na aldea, nada. Mais señoritos que nós. Hombre, claro, eran máis señoritos que andaban traxeados. E nós andábamos con roupa ordinaria. Que daquela non había. Porque nós tiñamos que traballar. E eles non traballaban tanto como a nós. Traballaban aquelas horas e despois tiñan libre. Por exemplo, o domingo xa non facían nada. E nós tiñamos que traballar domingos como pola semana, igual. Se iban traballar aquelas horas, despois iban pasear onde habían de ir, que non tiñan que facer. E nós tiñamos para todo o día, Folgaban máis que nós. Que nós teníamos que estar ali ao pé do cañón. E eles parecíanos que algúns sabían traballar ao mellor máis que nós. Ainda se diferenciaban ben, que as que viñan da ciudad viñan moi finitas e moi postas, moi arregladas. Ai, non. E as da aldea estábamos moi esclavas. Home, porque andaban mellor vestidos. Os do pueblo andaban máis vestidos, E nós vestíamos un pouco ben cando vivimos ao pueblo. Depois pola aldea andábamos como podíamos. Uns zocos, uns pantalóns vellos, todos rotos, todos chapaos de lama e tal. Que a roupa sucia, calzado e... que na terra había que andar así. Únicamente nós vestíamos cando salíamos a unha festa. Xeralmente a xente da aldea divertíase máis na cidade que os da cidade nas aldeas. E daquela, pois, era ir a tomar 2 ou 3 tazas, si había campeonatos de chave, pois participar ou mirar. Tamén saíamos a pasear moito, ao cine. Ou salir pola tarde, pois ir á taberna do teu barrio. Había moitos bares, hai que pensar que só na Rúa San Pedro había 26 tabernas, o sea que... E logo tiñamos daquela algo que era moi divertido, que eran os guateques. Cando eu era nova, pois empezaron os guateques, que eran, pois, isto que organizábamos as chicas e os chicos, para algúns locales ou nalgúnas casas grandes, non? E bebíamos cap, que era a bebida que se bebía nos guateques. Que nos metía envidia. Porque parecíanos que vivían moito mellor que nós. Na ciudad había unha discriminación asombrosa con respecto ao resto. Na aldea non había esa discriminación. Había ricos e pobres, pero iban todos á misa todos juntos e sentábanse no mesmo banco, iban ás tabernas ou ás casas da xunta a botar as partidas e xogaban todos juntos. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Eu que sei diferencias, pois haberías en todo, haberías no falar, non? Sí que se diferenciaba. E moito cambio. Bueno, porque, a xente que era do pueblo, pois pronunciaría un pouco máis. A da aldea, pois falaremos un pouco máis ao bruto, digo eu. Generalmente era que se falaba galego, e había moita xente na cidade e dice, mira o pailaroco mira isto, quen se lle ocurre. Pero era una vida, la cosa de campo era durísima, por lo que veía yo, Que nos pueblos, en certo modo, comían ben, pero porque comían cousas moi sanas e moi boas, e o que máis e o que menos cosechaba as súas patatas, as súas fabas e tal, pero, claro, eran comidas así. Carne era o día de festa. Mataban os que mataban un cerdo solo, pois eso a que lle chegaba. Moitos vivirían peor que nas aldeas, porque nós polo menos tiñamos o pan e a pataca e todo eso, tiñámoslo que o cosechábamos nós. Na capital non se comía, porque non había. E no rural polo menos comían. Traballaban moito, pero comían. Comerían caldo, comerían pan, comerían carne de cerdo, pero é que na capital non había. Porque ainda que tuveras cartos, non había. Comían a lo mellor unhas patatas con refrito de cebola por riba, e así. Moi mal. A alimentación, eu digo que era boa por un lado, porque era sana, pero por outro lado era moi mal.
hoxe en día non se diferencia unha rapaza da ciudad a do campo. En aquel entonces sí. A ciudad íbamos cando íbamos algo de compras, xa non íbamos seguido. Viñan con zocos, con zocas, á ciudad. Eran señoras enlutadas, eran quizá un pouco tristes. La gente del campo, pues, estaba muy limitada a lo que en diversión se refiere. Porque, claro, la gente del campo, pues, no tenía más que las romerías que había, que iban las bandas de música allí a tocar, iban los gaiteiros. Na cidade, claro, había un cine, había certos sitios que na aldea non había. A xente da aldea viña ao pueblo e quedaba parmada de como vivía a xente. É de que comen, é que comen, é que tal. Porque... Eu, calquera cousa que vía, observaba, pumba, soltaba. E entonces dixolle a muller a miña nai: ai, e vos, como tendes na casa este rapaz? Como era na aldea, tiña que estar na ciudad, na vila. Que mal me parecera, coño. Porque yo espero que los listos están todos na ciudad ou que pasa. Doa, doa.